O director xeral de Gandaria Agricultura e Industrias Agroalimentarias, José Balseiros, acompañado polo delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, reuníase esta mañá con membros da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, Boaga. O encontro que tivo lugar no Pazo de Fontefiz serviu para abordar as demandas deste colectivo e para coordinar esforzos en materia de fomento da cría e do manexo das razas autóctonas gandeiras de Galicia, tamén para potenciar o banco de xermoplasma co obxectivo último de facer aínda máis atractivas estas razas para os gandeiros galegos.